Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos, moi boas tardes. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 4 do mes de xullo, no que llesimos a falar no día de hoxe, de novo, de que está aberto durante todo este mes o plazo para anotarse nas actividades deportivas, culturais e cursiños de informática e de teléfono móvil que organiza o Concello. Recordaremos tamén o calendario festivo municipal, do torneo de xadrez que haberá este domingo, recordamos de novo esa cadela extraviada, a ver se entre todos atopamos, e falamos de máis subvencións, as subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs, que xa poden solicitar, unha nova recollida de plástico agrícola para a próxima semana. Tamén ITV de maquinaria agrícola estará aquí a finais deste mes na Silva, e falaremos do campamento de verán, das novas quendas, do programa de turismo do Inserso que abrigo o plazo para novas solicitudes. Falaremos do Bos Días Cole, do horario de verán do Punto Olimpo e de tamén o programa de benestar en balnearios da Xunta que mantén aberto o plazo. Por último, o tempo, pois para mañán seguiremos con o tempo, pois como ata agora, ceus que amanecen máis anubrados e a medida que transcurre a xornada van despexando, pero as temperaturas ascenden pero moi lixeiramente. Como decíamos ao comenzo dos titulares, está aberto o plazo para as actividades deportivas e culturais e cursiños de informática. Durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para poder anotarse e participar nas actividades que promove o Concello, tanto deportivas como culturais, e aquelas que de algún xeito se celebran e se realizan tanto no Centro Cívico, na Polideportiva Municipal de Cerceda, como no Ximnasio Municipal, e no ximnasio tamén que está na Avenida do Mesón. Así tamén hai actividades no edificio do Museo do Moucho, actividades que algunhas delas tamén se celebran na Silva. En calquera caso, durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse a esas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello durante a próxima temporada 24-25 e que poden apuntarse, se queren, polas mañáns no rexistro do Concello na planta baixa ou por sede electrónica a calquera hora do día. Tamén está aberto o plazo para os cursos de informática e de uso de teléfono móvil. Os cursos de informática hainos para adultos e para nenos, tanto en Cerceda como na Silva. Os cursos de informática para adultos, que son cursos de 12 horas en total, pois consisten en aprender informática básica, procesador de textos, edición de fotos e vídeo, internet, correo electrónico, impresión, etcétera, etcétera. En canto ao dos nenos, pois manexo do rato, xestión de arquivos, mecanografía, procesador de textos, navegador, páxinas web, chat GPT, correo electrónico, etcétera. En canto aos cursos para aprender a usar o teléfono móvil, se organizan cursos en diferentes lugares do Concello, en centros sociais. Na Baixa, os mércores, na Silva os venres, en Cerceda os mércores, en Encrobas os martes, en Meirama os mércores, en Queixas os venres, en Rodís os martes e en Xesteda tamén os martes. Se queren anotarse a calquera destes talleres, pois poden facelo directamente no Concello, na planta baixa, no rexistro. Hai estes talleres de uso e manexo do teléfono móvil, aprenden, en este caso, os axustes básicos para chamadas, guardar contactos, volumen, brillo, tamaño da letra, etc. Ou axustes un pouco máis avanzados, como é a de instalar ou desinstalar aplicacións, actualizacións, notificacións, wifi, bluetooth, utilizar o Sergas móvil para pedir cita médica, Google Fotos, etc. En calquera caso, tamén aprenderán WhatsApp e demais redes sociais. Incluso tamén a banca electrónica. Se queren anotarse, son cursiños gratuitos, son de balde. Poden facelo, insistimos, ao longo de todo este mes na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. Cambiamos de tema para falarlles de novo das festas que hai no Concello que quedan pendentes na época estival, a máis inmediata xa na xornada de mañán venres 5 de xullo. Hai música en directo no albergue na antigua estación de Queixas con versionete. Será a 7:30 da tarde, tardeo con música en directo, que terá continuidade o vindeiro venres 12 de xullo, onde estará o grupo Los de la O. Tamén o venres 12 da semana que ven, en xullo, a Comisión de Festas de Meirama organiza Regresos 90, va
to 19, con xogos dos anos 90 para nenos e para maiores. Tamén hará o primeiro concurso de tortilla de meirama con degustación para os asistentes e música dos 90 co DJ Teo. Pola súa parte, o San Cristovo na Silva o domingo 14 de xullo xa tamén o cartel, a misa solene ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo, seguido de procesión polas rúas da Silva con vehículos engalanados, con premios para o mellor camión, mellor ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta que vaya engalanada. Haberá sesión vermú coa Orquesta Galia, que dará paso a un gran xantar no campo da Feira das Nenas. Os tickets para ese xantar xa poden retiralos en establecementos da Silva ou no teléfono 679 96 25 36. Pola noite haberá gran verbena coa Orquesta Galia. Mais adiante, o Carmen en Rodís o 16 de xullo, pero tamén o Carmen en Cerceda o 19, 20 e 21 de xullo, donde xa nos facilitaron o cartel das festas do Carmen en Cerceda, donde o venres 19 hai misa solene a 1 da tarde na honra a Virxen de Fátima, sesión vermú co grupo Dilema, a noite verbena con Zona Cero e disco móvil impacto co DJ Sonic, e o sábado 20 hai misa a 1 a honra a Virxen do Carmen. Na sesión vermú estará Alborada e na verbena do sábado estará Alborada e a Orquesta París de Noia. O domingo 21 hai misa a 1, sesión vermú a cargo de Tania Beiras, que será tamén Tania Beiras quen ameniza a verbena do domingo en no Virxen do Carmen de Cerceda, nas festas do Carmen de Cerceda. Mais adiante queda o Cochiño, o sábado 27 de xullo, e o resto xa serían no mes de setembro. Falamos agora do torneo de xadrez que este domingo se celebra en Cerceda. Este domingo volve a organizarse en Cerceda o 7º torneo intercomarcal de xadrez Concello de Cerceda, organizado pola Diputación Provincial, donde máis de 100 xogadores se darán cita na Polideportiva de Cerceda dende as 3:30 da tarde ata as 9 da noite, que se fará entrega dos galardóns. Os premios serán en metálico, ou mellor dito, os premios son, en este caso, con montante económico, con máis de 800 euros en premios. Todos aqueles que queran disfrutar do xadrez, este domingo volve a organizarse en Cerceda o 7º torneo intercomarcal de xadrez Concello de Cerceda na Polideportiva Municipal. Recordámosles o tema que vemos insistindo estes días de unha cadela extraviada, donde os donos pretenden evidentemente atopala canto antes, porque xa desapareceu dende o pasado sábado. Desapareceu o mediodía en Gosende o sábado pasado e responde o nome de Yalma. É unha cadela que é cariñosa, aínda que desconfía dos descoñecidos. Posee microchip. Se alguén sabe algo dela, algún dato, pode chamar ao teléfono 635 37 19 42 ou poñese en contacto con nos, que a Radio Televisión de Cerceda, no 981 68 53 54. Durante estes días continúa aberto o plazo para solicitar a subvención para deportistas, entidades deportivas e culturais e para as AMPAs. Está aberto o plazo para solicitalas ata o 12 deste mes de xullo. Serán obxecto desta subvención a promoción e impulso de actividades desenvoltas dentro do ámbito municipal. En calquera caso, se alguén quere solicitalas, estaría a tempo, pode facelo vendo as bases, se quere, das axudas na páxina web municipal en www.cerceda.org, e poden solicitalas ou ben por sede electrónica ou achegándose á planta baixa do Concello no rexistro. Se queren ter máis información, tamén poden chamar ao 981 68 50 01. O próximo luns, día 15, hai unha nova recollida de plástico agrícola que promove o Concello de Cerceda para facilitarlle este servicio de xeito gratuito ás explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. Se alguén quere solicitar este servicio, ten que facelo chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76. Aí poden solicitar o servicio indicando a cantidad de recoller e os datos do punto de recollida. Tamén, se queren, poden achegarse á terceira planta do Concello. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa e debe estar limpo, sin residuos e atado en fardos.
Xa que falamos de maquinaria agrícola, pois a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar a finais deste mes na Silva. Do 26 ao 31 de xullo, a ITV de Maquinaria Agrícola estará no campo da Feira da Silva. Se queren pedir cita, poden facelo de xeito gratuito na web www.sicitv.com ou se queren no teléfono 902 30 90 00. O Concello de Cerceda organiza un campamento de verán para rapaces ao longo da época estival para a conciliación das familias e alternativa de ocio para os rapaces. Xa está rematando a primeira das quendas, que está dirixida a nenos escolarizados ata 14 anos. É de luns a venres de 9 da mañán a 2, dispoñendo dun horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O campamento se desenrola na Polideportiva Municipal e no Centro Cívico, aínda que se fan salidas ao Parque Acuático. En calquera caso, hai aínda pendentes de realizarse 3 quendas. A seguinte empezará o luns que ven, 9 de xullo ata o 22 de xullo, a outra será do 23 de xullo ao 6 de agosto e a última do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros e de 70 euros se queren un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. Os segundos irmáns terían un precio de 30 euros. Se alguén quere aínda intentalo, se hai plaza, teñen que poñerse en contacto co Concello. Por outra parte, o Inserso abriu o plazo para novas solicitudes de turismo do Inserso e vai estar aberto ata o 22 de xullo. Ata o 22 de xullo abriu o Inserso o plazo para novas solicitudes de turismo do Inserso. Aquelas persoas que xa solicitaron en anteriores ocasións xa non teñen que facelo, xa lle chega a solicitude por carta. Quen pode acceder a isto? Pois persoas residentes en España que reúnan os requisitos de ser pensionista de xubilación do sistema público por viudez, por outros conceptos, por subsidios de desemprego ou ser titulares do sistema da Seguridade Social con 65 anos cumplidos. Deberán valerse por si mesmo, non padecer alteracións non comportamento e, en calquera caso, solicitar estas plazas. Poden facelo no Departamento de Servicios Sociais no Concello, na terceira planta, ou poden pedir cita por teléfono 981 68 60 68. Tamén sigue aberto o plazo ata mañán, está aberto o plazo para anotarse no programa Bos Días Cole, que está aberto un servicio de conciliación que o Concello de Cerceda pon a disposición no Colexio Cruce para o próximo curso escolar. O prazo remata este venres, mañán, día 5 de xullo. Se trata dun servicio para conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poden ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores, incluso tamén a almorzar. Se alguén quere solicitalo, pode chamar ao teléfono de Servicios Sociais 981 68 60 68. Recordamosles tamén o horario do punto limpo dende xa ata o 30 de setembro, o punto limpo de Cerceda, que é onde deben depositar o lixo voluminoso que polas súas características non pode ir nos coletores habituais, pois o horario é do seguinte xeito: martes e xoves polas mañáns de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. O punto limpo está no Polígono Industrial do Acevedo, na zona sur. E tamén ata o día 17 deste mes de xullo está aberto o prazo para solicitar plaza no programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Se ofrecen estadías en 15 establecementos de Galicia para persoas maiores de 60 anos. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando, en este caso ampliando o número de plazas e tamén os turnos, que irían xa dende xullo ata decembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos nas que se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda a comunidade. O Goberno galego destina a esta convocatoria un presuposto máis amplo que na anterior edición.
En canto ao tempo, para mañán venres o que esperamos é que a situación sexa prácticamente semellante a de hoxe. Ceos pola mañán enmarañados, donde hai algo de nubosidade, pero a medida que transcurra a xornada o sol irá sendo máis protagonista. En canto ás temperaturas, ascenderán pero lixeiramente. Temperaturas que pola mañán poden ser frescas e ao longo do día son temperaturas agradables. Os ventos seguirán sendo de compoñente norte-nordés. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eris, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.